O secretario xeral dos socialistas galegos, Valentín González Formoso, arremetía esta mañá precisamente contra a Xunta polo que está a pasar coa marea de peles nas costas galegas. Formoso pide a Rueda que deixe de mentir e que poña dunha vez os medios necesarios para a recollida e limpeza destes residuos que están a chegar aos nosos areais. Segundo el, están a ser os concellos os que teñen que afrontar cos seus propios medios esta situación, que xera moita inquedanza na sociedade galega. Estamos vendo como son os concellos os que teñen que afrontar en soidade absoluta pois unha situación que xera inquedanza na sociedade galega e, polo tanto, requerimos que a Xunta de Galicia deixe de mentir, deixe de ocultar o que está a pasar. Perdimos 20 días para caracterizar que conleva esta chegada de pellets á costa galega para saber exactamente se é un material inerte ambientalmente ou un material perigoso. En calquer caso, hai que facer labores xunto cos concellos de dotalos de medios, dotalos de capacidade para que poidan retirar esos residuos chegados á costa galega, non? Por esta razón reclama a Xunta maior grao de transparencia neste asunto e coa máxima celeridade posible se poña a facer o seu traballo, apuntando mesmo a necesidade de activar o nivel 2 do Cangal para permitir ao Goberno Central poder dotar dos medios necesarios á Xunta e así poder afrontar esta situación. Só está activado o nivel 1 do Cangal e esperemos que seña imprescindible, pois ou esperemos que a Xunta de Galicia digamos que active a segunda fase deste plan para que o Estado poda dotar de medios a Xunta de Galicia si fora necesario estos medios superiores para retirar estos pellets.